Ribeira saía á rúa polo último crime machista rexistrado na Coruña. A veciñanza amosou a súa repulsa e ponse sobre a mesa a necesidade de contar con todos os medios precisos para evitar que siga aumentando o número de asasinadas. Este martes, ás 8 da tarde, a veciñanza de Ribeira reuniuse na columna das Vidas Fendidas nunha nova concentración convocada por Mulleres en Acción ante o último crime machista rexistrado. Maritza Flores foi presuntamente asesinada na madrugada do domingo logo de ser apuñalada unha dúcia de veces na súa casa da Coruña a mans da súa parella, que tiña unha orde de afastamento. Ribeira condenou este novo crime machista. Quixéramos non estar aquí, pero non podemos deixar de denunciar. Temos a obriga de ser a voz de Maritza, agora que xa non está. Tiña 49 anos e xa non terá máis. Segundo a investigación en curso, foi a súa exparella de 61 anos que na coitelou numerosas veces con asañamento ata a morte. Maritza, igual que tantas outras, estaba no programa Bioxen cun risco considerado como medio. Como a tantas outras, non lle serviu de moito. Sobre o agresor pesaba unha sentenza recente por violencia de xénero a raíz dun episodio violento que se produciu en setembro do 2024. As medidas de afastamento estaban tramitándose. Lemos na prensa as declaracións de Paz Filgueira, titular do xulgado de instrucción número 3 de Compostela, que tal vez nos poidan axudar a entender que é o que non funciona. A maxistrada fala de fallos sistémicos á hora de protexer as vítimas. Di que tal vez as mulleres non coñecen realmente o que o sistema lles pode ofrecer ou que lles ofrece ou o que lles ofrece é insuficiente. Hai especialistas que apuntan á dependencia económica das vítimas e as ameazas dos maltratadores como factores que exercen presión sobre as vítimas. E as levan a non denunciar. Pero non só a dependencia económica é un factor de risco, tamén o é, e aínda maior, a dependencia emocional, que impide ás mulleres afectadas ver claramente o perigo que corren. Urxe, pois, incidir sobre eses fallos do sistema, porque a consecuencia deles é, como estamos vendo, mortal, e non en sentido figurado. Urxe facer chegar ás mulleres ese coñecemento das ferramentas que teñen ao seu dispor. Urxe que se tomen as medidas para que a precariedade económica non sexa motivo para non denunciar. Afirmouse que é urxente dotar de todos os medios necesarios para que as mulleres ameazadas se sintan seguras e protegidas. E non teñan medo de que se denuncian, o seu agresor poida tomar represalias contra elas ou contra os seus fillos. E urxe, sobre todo, que tomemos en serio a importancia de tomar medidas preventivas como sociedade, levando a educación afectivo-sexual aos colexios, porque o seu oco está sendo coberto pola pornografía e por influencers de redes sociais que militan no machismo. E apuntou que o machismo mata. O home Francisco Rosell, de 61 anos e presunto asasino de Maritza, está detenido e el mesmo chamou a súa parella para confesarlle o crime.